A cidade deportiva do Celta agocha un sucio segredo. Estamos no perímetro nordeste das instalacións deportivas e moi preto de aquí, do peche perimetral, atopamos unha tubería de grandes dimensións. A tubería atópase soterrada á altura da cuba de refugallos e está agochada entre estes salgueiros. Dende Ecoloxistas en Acción fixemos analizar o vertido, que é constante, e resultou unha alta carga de fecais. O contido de coliformes é 35 veces maior ao máximo permitido. A tubería atópase alí, e o vertido, que é constante, baixa facendo este surco que podemos ver aquí, contaminando todo a su paso, o que supón un gran impacto no medio. E máis aínda, ladera abaixo, atopamos captacións de auga e mananciais das traídas de Sanguiñeda, e máis abaixo Petelos e Montebaixiña, que forman parte da comunidade de augas veciñal que abastece a miles de fogares en Mos. O Celta coñece perfectamente a existencia destos mananciais e captacións e, aínda así, está a verter fecales sobre eles. Estáse a cometer un gran impacto no medio, pero, sobre todo, estáse a cometer un atentado contra a saúde pública, xa que estánse a contaminar as augas das que beben os veciños e as veciñas de Mos.